Boas, rapaces e rapazas. Hoxe vou vos explicar a canción Nana. Esta canción está en compás de 3x4 e ten figuras musicais negras, brancas e silencio de negra. Recordade que as negras duran un, ta, ta, as brancas duran dous, ta, ta, e o silencio de negra dura un. As notas que se tocan son dende o si ata o sol, baixando si, la e sol. Son as notas que coñecemos xa coa man esquerda, si, tapando o de atrás e o de arriba, la, tapando o seguinte, e sol, tapando o seguinte máis. O primeiro que imos facer é dicir o nome das notas. Conto 3, 1, 2, 3. Si, la, sol, sol, la, si, sol, si, la, sol, sol, la, si, la, sol, unha. Cos dedos, vou vos ensinar como sería e despois toco. Sería si, la, sol, sol, la, si, sol, si, la, sol, sol, la, si, la, sol. Se vos fixades, vedes que non duran todas as notas o mesmo. As brancas duran máis e as negras menos. Si, branca, la, sol. Vale? Vou tocala agora. Eso sería todo. Tedes que, como sempre, gravar un vídeo tocando e enviarme ao meu correo. Saúdos!